últimas xa de Mundo Rural Galego a Debate, xornadas coas que tratamos de chegar ao alumnado nas distintas titulacións da Escola Politécnica Superior, realidades diferentes sobre a realidade socioeconómica galega, sí, pero centrada no mundo rural, na xestión do territorio. Hoxe temos o placer de presentar a mesa sobre servizos ambientais dos ecosistemas, experiencias en América e Europa. Contamos con Emilio Díaz Varela, que é profesor do Departamento de Enxeñería Agroforestal na Escola Superior e que nos vai introducir ao tema a través de que son os servizos ecosistémicos. En segundo lugar vai falar Natalia Silva, que é doutoranda da Universidade Federal de Viçosa e que nos vai traer unha realidade moi descoñecida para nós, europeos, que é a realidade dos pagamentos por servizos ambientais, e neste caso nos vai contar un exemplo de Brasil, do seu estado de Rondônia. Finalmente teremos un exemplo europeo de pagamentos por servizos ambientais, que aquí está moito menos desenvolvido este concepto, e será Óscar Rivas López, o secretario da Asociación Galega de Custodia do Territorio, o que nos vai ilustrar sobre a forma europea de darlle valor aos servizos ecosistémicos. Entón, pois, vamos facer as súas exposicións e despois contamos con que vos podades entablar un diálogo sobre estas cuestións. Benvidos e benvidas e empezaremos. Vamos entonces a ver si así funciona. Bueno, boas tardes a todos e gracias por terme invitado a presentar isto. Bueno, vou ser breve, primeiro porque dixo Ana que fora breve, pero sobre todo porque penso que as dúas intervencións que vamos ter van a ser moi interesantes, tanto de Natalia como a de Óscar. Entonces, solo quero centrar un pouquiño o tema de lo que son os servicios ambientais, os servicios ecosistémicos, e porque é onde ven esa un pouco necesidade de facer un pagamento por estes servizos. Ben, para ter unha idea do que significa ou cal é a significación, digamos, profunda do que serían os servicios ambientais, John Holdren, antes de meterse como é agora asesor científico de Obama, en determinadas reunións relativas a cuestións deste tema, puña ou facía o símil de se nós queremos facer un picnic, por exemplo, nunha pradeira aquí en calquera lado, sabemos máis ou menos o que temos que levar, a cestiña, coa comida dentro, etc. Pero se nós quixéramos facer ese mismo picnic na Lúa, e me parece un exemplo vital, non só necesitaríamos levar a cestiña, a comida, a manta e todas as cousas, sino que necesitaríamos unha serie de un montón de especies, digamos, animais, vegetais, etc., para poder ter, digamos, os recursos básicos que nos permitiran desenvolver esa actividade nun lugar como ese, incluídas as formigas, normalmente, para que nos podan roubar. Ben, este símil é expresado nun dos primeiros libros que fai referencia ao concepto de servizos ambientais, que é o Nature Services, editado por Gretchen Deli, no cal o define, despois de poñer un pouco esta comparación, de citar esta comparación, como as condicións e procesos a través dos cales os ecosistemas naturais e as especies que os constitúen sosteñen e completan a vida humana, manteñen a biodiversidade e a produción de bens de ecosistemas. E, un pouco máis adiante, sinala que a recolección e comercio destes bens representa unha parte importante e familiar da economía humana, facendo referencia aos servicios naturais, como lle chaman no libro, e que posteriormente foi desenvolvido como servicios de ecosistemas. No mismo ano, estamos falando do 97, non dixen antes,
En Nature, na famosa revista científica, de divulgación científica, de publicación científica, Robert Constanza e o seu equipo publican tamén o que se convertiría nun dos artigos de referencia para o tema dos servicios ambientais, no cal trata de facer unha estimación económica de cal é ese valor precisamente de todos esos elementos, digamos, a nivel ecosistémico que necesitaríamos, digamos, para o bienestar humano, e os cifra que en toda a biosfera o valor, a maior parte do cal aclara, está fora do mercado, estimaríase entre 16 e 54 billóns de dólares, billóns xa traducidos aos nosos billóns, porque fala que, como sabedes, hai diferencias neste caso, estima unha media de 33 billóns, non? E no artigo compara que, por exemplo, naqueles momentos estima o PIB a nivel mundial nuns 18 billóns, non? O sea, estaríamos falando prácticamente do doble só coa estimación media, non? Dada a importancia destes servicios, tanto a nivel simplemente vital para o ser humano como a nivel económico, desenvolveronse nos anos seguintes unha serie de esforzos para tratar de avaliar e tratar de poñer de manifesto a importancia destes servicios. Un dos máis importantes que se ten feito foi o promovido polo entón secretario de Nacións Unidas, por Kofi Annan, que foi a avaliación dos ecosistemas do milenio, que se chamou Millennium Ecosystem Assessment. Foi un esforzo sostido desde o ano 2001 ao 2005, que contou coa colaboración de máis de 1.300 expertos en diferentes campos relacionados cos ecosistemas e a economía, que deu lugar a 5 volumes e 6 informes nos cales se poñía de manifesto cal era esa importancia en diferentes ámbitos a nivel de ecosistemas e tamén en diferentes ámbitos a nivel do bienestar humano. Este gráfico, que xa é bastante famoso e de referencia no que compete os servicios de ecosistemas, intenta mostrar, como vedes aí, no lado izquierdo, cales son estos servicios de ecosistemas. Identificáronse unha serie de, inicialmente chamábanse de servicios, agora tendese máis a denominarlo como funcións dos ecosistemas, que son os de soporte, que a súa vez son fundamentais para que se desenvolvan outra serie de servicios clasificados como de provisión, como serían alimentos ou auga, ou materiais de regulación, como serían a regulación climática, de enfermedades, de purificación de auga e incluso servicios culturais asociados a esos ecosistemas, como estéticos, espirituales, etc. Neste informe tamén establecese unha serie de relacións que existen con elementos do que sería o bienestar humano, como sería a seguridade, aquelas cousas que se necesitan para o que se considera unha boa vida, saúde, relacións sociais, etc. Ben, unha vez se toma conciencia da importancia destes servicios ecosistémicos, se sigue ou se intenta seguir unha serie de pasos para poner de manifesto, como digo, o seu valor da maneira cada vez máis precisa e tamén a súa valoración, digamos, económica e incluso monetaria en algúns casos. Empézase, según pon este documento das institucións, digamos, que relacionais a economía cos ecosistemas, que é a economía dos ecosistemas e de biodiversidade, coas siglas inglesas TEB, no 2008, establece neste informe que se empezaría tendo consciencia desa gama total de servicios ecosistémicos posibles, facer unha revisión cualitativa para identificalos, despois unha avaliación cuantitativa para saber cantos servicios e en que ratios ou, digamos, en que medidas se poden avaliar a partir de cada ecosistema, para despois chegar finalmente a unha valoración monetaria deses servicios, verdade? Ben, actualmente existen esforzos, sobre todo na base da pirámide, facer esas avaliacións cualitativas e despois cuantitativas. Aquí tedes unha ilustración de algún dos últimos informes da avaliación dos ecosistemas do milenio en España, de acordo? Que está feita por un equipo de expertos ao respecto que, no seu informe final do 2011, máis ou menos fixeron da clasificación de ecosistemas considerada para España un informe do seu estado, e unha avaliación, digamos, do progreso ou do esperado para as condicións nas cales se proporcionan eses servicios.
Outros esforzos teñense dirixido un pouco máis arriba da pirámide, digamos, a facer unha cuantificación espacial e unha localización espacial, de maneira que en determinadas zonas e en diferentes escalas se sexa capaz de ver se existe esa provisión deses servizos de ecosistemas e se existe a que escala se garantiza a súa provisión dentro duns ratios suficientes. E progresivamente se vai chegando a algo que vamos a ver de maneira moi manifesta nas intervencións de hoxe, que é a outra parte, digamos, o sea, a avaliación desde o punto de vista dos ecosistemas está máis ou menos avanzada, todavía queda moito que facer, pero ahora está collendo moita relevancia cal é a outra parte, é dicir, a parte social, a parte das comunidades, digamos, que se benefician destes ecosistemas por unha parte, pero tamén que son fundamentais para o mantemento e para a conservación deses ecosistemas. Neste traballo de Moreno e colaboradores, o que se ilustra, por exemplo, a rede, digamos, necesaria para, dunha maneira participativa, facer unha xestión efectiva desos ecosistemas orientada ao que sería a garantía deses servicios ao longo do tempo. Ben, pola miña parte, nada máis, creo que aspectos, queda máis ou menos o tema introducido de aspectos dos que acabamos de ver aquí, os vades ver bastante máis desenvolvidos nos exemplos que nos manda Óscar. Buena tarde. Entonces, simplemente para introducir o que nos vai contar Natalia, mientras se coloca e pon en pantalla a presentación, decir que efectivamente, tal como indicaba Emilio, unha vez que estamos de acordo en que existen servizos proporcionados polos ecosistemas, pois dentro de un esquema na que a maioría dos servizos e dos bens son proveídos polo mercado, pois diría a segunda parte, é dicir, eses servizos que están sendo proveídos de algún xeito deberían ter unha remuneración nese esquema de, digamos, de provisión de servizos e de bens ao que estamos acostumbrados. Entonces, os dous exemplos son que traemos aquí, o exemplo brasileño e o exemplo galego, teñen que ver con como remuneramos eses servizos. Entonces, doy a palabra a Natalia Silva. Gracias. Bem, vou falar em português, porque me deram essa liberdade de falar em português para minha tranquilidade, para o desespero de vocês, porque eu falo muito rápido, mas se vocês não estiverem entendendo, por favor, levantem a mão, porque eu não quero chegar mais uma apresentação em que ninguém entende nada. Vocês estão entendendo, não? Eu vou apresentar um recorte da minha pesquisa de mestrado, quando eu era aluna da Universidade Federal de Viçosa, defendida em 2012. Apresento um pouco dentro dessa discussão da mesa de serviços ambientais a realidade de um grupo indígena brasileiro no meu estado de origem, Rondônia. Bem, o bioma amazônico, ele não é exclusividade do território brasileiro. O bioma amazônico está presente em mais 9 países. Quando nós falamos de Amazônia legal, nós nos referimos à parte brasileira, a porção brasileira que possui esse bioma amazônico. Se por um lado a Amazônia é conhecida no mundo pelo seu valor natural, pela sua diversidade, pela sua diversidade também em termos de populações tradicionais, comunidades indígenas, populações ribeirinhas, por outro lado, essa mesma Amazônia que é o locus da revitalização das fronteiras, o avanço das fronteiras agropecuárias, é o locus também da revitalização dessa imagem do Eldorado, lugar de aventureiros, essa imagem do Sebastião Salgado muito conhecida, de Serra Pelada, nos anos 80, dessa mineração a céu aberto. Então, nós estamos falando também de uma Amazônia de muitos contrastes, da Amazônia de altos índices de desmatamento, em que as políticas públicas anteriores não se preocupavam com o valor ambiental, mas sim incentivavam a sua ocupação predatória e atividades ilícitas. Nos anos 60, o Brasil passou por uma ditadura militar e entendia, de acordo com os interesses geopolíticos dessa ditadura, entendia que era importante integrar para não entregar, ou seja, ocupar esse território. Então, realmente, eram dados incentivos para a deflorestação,
a quem fosse assentado por políticas de colonização. Essas políticas eram um resultado também dos conflitos no campo no sul e sudeste, né? Então era assentar as pessoas que não tinham terra e mandar para esse que era considerado o vazio amazônico. Só que na verdade esse não era um vazio amazônico. Na verdade esse não era um vazio amazônico, ele já estava ocupado por milhares de nações indígenas, populações coletoras, né, extrativistas, e com base, né, quando foi chegando essa população a ser assentada, surgiram, logicamente, vários conflitos com essa população pré-existente. Então, com direito, né, com base no direito de precedência dessa população que já estava aí, né, foi demandado, a sociedade brasileira começou a demandar a homologação das terras indígenas. Então, as terras indígenas são homologadas, né? Há grupos indígenas que já habitavam nessas porções, né, do território, representa, né, o total do território demarcado, ele tem que garantir a reprodução física e cultural, segundo os usos e os costumes dos indígenas, que é diferente, né, dos usos e costumes nossos, né, de concepção de sociedade e de trabalho com a terra. Bem, quando a gente compara em relação, né, a toda a população brasileira, as comunidades indígenas, ela representa só 0,5% da população. Só não, né? São 900 mil pessoas, que a nossa população é muito grande. Mas se a gente for olhar pela perspectiva da diversidade, quando comparadas, né, a toda a América Latina, é no Brasil onde mais se concentra a diversidade, ou seja, onde mais tem diferentes populações indígenas, 305 populações indígenas com suas culturas, com suas línguas e seus saberes tradicionais. Quando a gente vira, né, foca o nosso olhar para a Amazônia, nós estamos falando de 414 territórios indígenas, que são 450 mil indígenas, mais ou menos 22% de todo o território amazônico. Território amazônico, né, ameaçado pela expansão das fronteiras. Então, olhando para as comunidades indígenas, né, e todo o seu potencial do uso tradicional da terra, começou a se discutir esse papel que as comunidades indígenas podem exercer na Amazônia, né, para a proteção da biodiversidade existente ali. Então, começaram também as discussões sobre as compensações de serviços ambientais, né, que as comunidades indígenas poderiam ser aliadas, né, nesse sentido, na prevenção do câmbio climático. E, principalmente, hoje em dia, nas comunidades indígenas na Amazônia, nós falamos do RED++. O RED++ são mecanismos, né, podem ser financeiros ou compensações econômicas ou não econômicas, né, e ele é baseado fundamentalmente em três coisas: evitar, reflorestar e aumentar o estoque de biomassa já existente, né, de CO2 existente, né, na floresta amazônica. A questão fundamental seria, né, diminuir o aquecimento, o efeito estufa, o aquecimento global, reduzindo as emissões do CO2 na atmosfera. Então, eles vão vendo o avanço, né, os lugares onde pode avançar o desmatamento, a deflorestação, e também incentivar a reflorestação nas áreas onde já, né, estão desmatadas, e um manejo sustentável para aumentar esse estoque de carbono existente na floresta e nas comunidades indígenas. As fontes de financiação podem ser pública ou privada, e as metodologias para contabilidade são dois selos que já existem, o VCS e o CCDA. Bem, tudo isso é muito complexo, toda a discussão, né, envolvendo comunidades indígenas por conta das suas especificidades e diversidades, né, sobretudo, né, e essa inserção nesses mecanismos que não deixam de ser uma forma, né, de mercantilizar a natureza, né, então existem muitas divergências quanto a isso. Ainda assim, o RED++ em comunidades indígenas hoje conta com o apoio da Fundação Nacional do Índio, que é a fundação que cuida dos povos indígenas do Brasil, e dos movimentos militantes, os principais movimentos militantes indígenas do Brasil. Dentro dessas divergências, algumas pessoas apontam que a questão fundamental seria a manutenção dos modos de vida tradicional das populações indígenas, né, e não a redução das emissões de carbono. E colocar também os povos indígenas como protagonistas do processo decisório, que não seja uma decisão, né, que venha de cima e que eles têm que aceitar, e sendo agentes coisificados na ação, né, nessa troca, que seria o mercado de carbono. Hoje já existem 30 acordos de RED++ na Amazônia brasileira, e esses acordos se podem dar em dois padrões: direto com as lideranças e os interessados externos, ou via construção participativa desses projetos. Bem, eu vou trazer para vocês
o caso do grupo indígena Suruí, que é o grupo indígena com o qual eu trabalhei na minha dissertação de mestrado, e um pouco da realidade, para citar vocês, porque é um dos grupos que é protagonista, né, é um dos grupos pioneiros também na comercialização, no pensamento do projeto e também na comercialização do crédito de carbono. Então, as proporções, né, micro e macro que a gente tem, elas são bem diferentes, né? Na terra indígena do Suruí, eles estão entre os estados de Mato Grosso e Rondônia, mas a população se concentra mais no estado de Rondônia, então nós estamos falando de 248 mil hectares, né, que é o que foi homologado e que foi, né, constituído como direito desse grupo indígena, onde vivem 215 famílias, mais ou menos 1.241 pessoas. Próximos a uma BR que foi construída, né, a BR foi construída, a colonização de Rondônia, ela foi no formato espinha de peixe, ou seja, o eixo, né, a carreteira foi construída e os projetos de colonização foram assentados, as pessoas foram assentadas nesses projetos nas estradas vicinais. Essas estradas vicinais, elas estavam ao lado, né, das comunidades desse território indígena, o território do Suruí. Então, o contato, ele foi feito, a história do Suruí é relativamente recente, né, desde o contato com a história do contato, né, com a população envolvente é recente. Então, em 1969, o contato foi feito pelos sertanistas da FUNAI e foi no mesmo período histórico que começam esses projetos de colonização. Então, era inevitável o contato, né, e o choque que foi o contato da população indígena com essa população, né, com a população envolvente. E inevitável também, e que foi dramático, foi a perda, né, a perda de população pela entrada de doenças, enfermidades, e também a invasão indígena. Então, essa realidade do entorno, né, além de provocar uma mudança na forma de conceber, né, o trabalho relacionado à terra, eles também começaram a adquirir a forma de trabalhar do entorno, a agricultura de café dos colonos, mas também foram invadidos. Então, até que essas terras indígenas foram demarcadas, expulsas do território, já estava na década posterior, que era a década de 80, e uma década em que houve muitos financiamentos do Banco Mundial, com o intuito de promover a agricultura autossustentada no território, mas que no setor da boa intenção, né, dessas políticas, eles pavimentaram essa estrada que conecta a Rondônia ao Centro-Sul e facilitou a entrada dos madeireiros e as empresas madeiráveis aí. Foi quando, né, os indígenas Suruí passaram a ser aliciados, né, e entraram na atividade ilegal e predatória da madeira. E também uma mudança muito grande na vida social do Suruí, que passa a ser monetarizado, né? Começa a ruir essa relação homem-natureza, e uma árvore já não tem só um valor cósmico simbólico, a árvore ela passa a ter um valor monetário, né? A floresta passa a ter um valor monetário. Na década posterior, nos anos 90 e nos anos 2000, foi um florescer, né? Foi marcado por um florescer dos movimentos indígenas, né, na busca de reconhecimento compatível, porque essa realidade do Suruí não é só do Suruí, em toda a Amazônia, se você for conversar com os grupos indígenas, vão ter várias histórias muito parecidas com essas, relacionadas à mineração ou qualquer outra forma de exploração dos recursos naturais das terras indígenas. E já nos anos 2000, 2010, existe uma inclinação desse grupo, né, como uma forma, né, de recuperação, tanto da floresta, como também, né, a recuperação, não é voltar ao passado, né, mas buscar, mais que nada, caminhos para que pudesse reconstruir essa relação homem-natureza, indígena-natureza. Então, uma inclinação desses grupos, não só no movimento indígena, mas nos movimentos ambientalistas, que foi o último processo que tem passado esses índios Suruí. Se a gente observar esse mapa, aquele é a carreteira, né? A gente vai perceber que coincide, né? O arco do desmatamento, ele coincide exatamente onde estão as carreteiras e os projetos de colonização. E se a gente observar a terra indígena 7 de setembro, né, que está ali no quadradinho, ainda que essa atividade ela avance para a terra indígena, a gente vai perceber que a comunidade indígena também tem um papel importante na proteção, né, da floresta, porque não avança na mesma intensidade que avança no seu entorno. Então, no ano 2007, o grupo indígena fez um plano de gestão de 50 anos para a terra indígena 7 de setembro, de onde nasce a ideia do projeto de carbono. Em 2008, eles têm um convênio, é um grupo muito conhecido por incorporar elementos da modernidade, então tem um convênio com a Google,
eles são muito criticados também por isso, né? Como se mede a tradição e modernidade entre eles, e desenharam também o projeto de carbono florestal Suruí. Em 2011, eles conseguiram a certificação do projeto, né? A liderança indígena, até num post que ele colocou no Twitter, colocou que eles tinham o prazer de comunicar para os amigos, né, que eles estavam entrando na história, né, porque conseguiram esses 2 selos, o BCS e o CCBA. E em 2012, a primeira venda a uma empresa brasileira, engraçado que ele foi pensado por... O RED++ foi pensado, né, num mecanismo que pudesse ter uma troca entre países desenvolvidos em relação aos países em desenvolvimento, mas eles acabaram vendendo para uma indústria, a primeira venda foi para uma indústria brasileira. Bem, finalmente, vocês falaram que o Brasil estava um pouco mais avançado, mas a gente também padece, né, de critérios claros da partilha dos recursos e também de estruturas institucionais fortes, né, no Brasil, como vai ser, né, partilhar os recursos. O Suruí colocaram 4 eixos fundamentais, que seriam fiscalização do meio ambiente, segurança alimentar, fortalecimento institucional e a criação do Fundo Suruí. Mas também não conseguia aceder à informação de qual é a porcentagem e todos os ganhos que são obtidos com o crédito de carbono, eles têm que se revertir algo para o bem comum, né? Não existe uma apropriação privada dos fundos da venda de carbono. Existem ainda muitos conflitos, porque algumas partes, né, da terra indígena tem gente que continua com a exploração predatória da madeira e não vem nenhum benefício real, individual, né, dentro desse processo que eles têm de monetarização, de se aliar ao projeto de carbono florestal Suruí. Mas um pouco dos questionamentos, né, que os próprios indígenas fazem em relação ao atual processo de desenvolvimento, né, será que o desenvolvimento tem a ver só com a cultura, né, ou ele tem a ver com o desenvolvimento é um processo anterior, a longo prazo, né? O desenvolvimento só tem a ver com o contato do Suruí com o não indígena. O Suruí só se desenvolve quando tem carro, quando tem coisas do não índio dentro da sua cultura, e ele falava assim, eu acho que não. Um pouco, né, da minha experiência, minha pesquisa de campo, o tempo que eu fiquei entrevistando nas terras indígenas, e agradeço pela atenção de vocês. Menos institucionalizada. Nada, agradecer a organización que nos tivera invitado a Expedición de Custo do Territorio para participar neste encontro. E, bueno, é máis que dar falar de exemplos concretos como no que Europa, en España, non está ainda desenvolto, non? Como en Latinoamérica, a cuestión dos pagos por servicios ambientais. Un pouco tratei de ver como sería, reflexionar sobre a custodia, non? Como sería esa cuestión dos servicios ambientais, como podría a custodia ver esta cuestión, non? Porque ben é certo que a custodia do territorio, como herramienta participativa de conservación da natureza, pois ten certa implicación, non? Que sería pagos por servicios ambientais, pero non está nada de momento desenvolto, pois non está claro como se podría implementar. E ata agora a custodia do territorio funciona máis como concepto dose de altruismo e de digamos, filantropía, non? Que o que con servicios ambientais puramente mercantilizados, non? E nada, un pouco para empezar, non? Porque seguramente non todas as salas coñecedes o que é a custodia do territorio, que, bueno, é unha ferramenta que cada vez se coñece máis, pois decir, non? Que é un instrumento para a conservación da natureza e a paisaxe que promove a participación dos propietarios, da sociedade civil e da ciudadanía, incluso de empresas, na conservación da natureza. Ten un brazo complementario e non sustitutiva das políticas públicas de conservación da natureza, digamos que ven a apoiar, non? A política máis institucional de conservación da biodiversidade e a paisaxe. De feito, a custodia do territorio se está definida na Lei de Patrimonio Natural e Biodiversidade e, bueno, aquí pode ver a súa, un pouco máis ou menos a mesma
definición, ¿no? Conjunto de estrategias ou técnicas jurídicas mediante as cais se implica o propietario usuario do territorio na conservación e valores dos recursos naturais, culturais e paisaxísticos. Tamén se define o que é unha entidade de custodia do territorio, ¿no? E, bueno, e tamén se fala aí xa dos acordos de custodia do territorio. Bueno, e logo xa unha definición máis académica, ¿no? Que sería que a custodia do territorio o conjunto de estrategias e instrumentos que pretenden implicar aos propietarios do territorio a conservación e o uso dos valores dos recursos naturais, culturais e paisaxísticos. Para conseguirlo, promove acordos e mecanismos de colaboración continua entre propietarios, entidades de custodia e outros agentes públicos e privados. Eu creo que aquí queda claro un pouco, ¿no? Que o que se promove a corresponsabilidade de todos os sectores implicados, ¿no? na conservación, ¿no? Tanto seña os propietarios como os usuarios como os agentes. E iso un pouco tamén é o que lle dá valor, ¿no? A custodia como unha ferramenta de participación social, ¿no? E que pode ser moi interesante para desenvolver políticas de conservación en o territorio. Bueno, despois tamén podemos definir o que son as entidades de custodia, bueno, que son entidades, son organizacións públicas ou privadas, sin ánimo de lucro, que participan na conservación do territorio utilizando técnicas de custodia do territorio. Pois as entidades de custodia poden ser moi diversas, desde as asociacións de veciños a organizacións conservacionistas, fundacións, incluso hai entes públicos que funcionan como entidades de custodia, ¿no? Digamos que tamén a definición de entidade de custodia está un pouco agora mesmo digamos, en evolución e realmente haberá que empezar a plantear realmente que é realmente unha entidade de custodia e asentar uns criterios que permitan definir máis estrictamente, ¿no? Que é unha entidade de custodia. E logo, o que digamos que é o que dá sentido a custodia, que sería o acordo de custodia, ¿no? Do territorio, que sería un procedimento voluntario, ¿no? Aí a palabra voluntario, digamos, que é clave, ¿no? Digamos que a voluntariedade, ¿no? Das partes para chegar a ese acordo. E o acordo pode ser verbal escrito ou escrito, ¿no? E o acordo vai ten como finalidade o xeito de conservar, ¿no? Mostrar o xeito de conservar e xestionar un territorio. Digamos que iso é interesante a voluntariedade. E, de feito, as características da custodia, que é un pouco o que diferencia de outros mecanismos de conservación, ¿no? Que sería que busca a conservación a longo prazo de valores naturais, culturais e paisaxísticos. Aí vamos ver que un pouco tamén o que busca estes de os servicios ambientais e certos mecanismos de compensación que van tamén a buscar este mismo objetivo. Os principais agentes implicados son os propietarios das fincas e as entidades de custodia. Pois tamén pode haber apoio, ¿no? de administracións, os patrocinadores, funcionarían como facilitadores. O instrumento principal sería o acordo de custodia, ¿no? Sendo primordial. A voluntariedade sería o principio básico. Logo ten que haber unha motivación e confianza mutua, ¿no? Para crear a custodia. É un modelo de gestión participativo. Ten unha metodoloxía multidisciplinar, ¿no? Que vai dende a arqueoloxía e a bioloxía de conservación ata as ciencias sociais e a economía. E tamén é unha estrategia complementaria a outros, o que decimos, sobre todo a conservación máis institucional, ¿no? Que fan as institucións por obligación, ¿no? Bueno, me gusta muy bien esta foto, ¿no? Porque todo isto é cuestión do territorio, digamos, persoas que están de acordo con a terra, ¿no? Persoas que están de acordo en conservar a súa terra, os valores naturais asociados. Claro, e aquí entraría, ahora cambiaríamos de tercio, sería o que servicios ambientais, ¿no? O ecosistémicos. Bueno, un pouco non sabía se iban a definir ou non os servicios, por iso puxen aquí algo, ¿no? Un pouco o que podrían ser entendido por servicios ambientais ecosistémicos, ¿no? Que serían todas as funcións dos ecosistemas utilizadas polo home no seu beneficio, e tamén aquelas funcións dos ecosistemas que serán beneficios e benestar para as persoas e comunidades, e que ademais non se gastan e se transforman no proceso de utilización do consumidor. Hai unha definición un pouco así precisa. E en algúns, bueno, e de feitos supoño que os economistas hablan máis desto, pero
se diferencian entre servicios ambientais e bens ambientais, non? E un pouco, son un pouco, o concepto é un pouco distinto, non? E un pouco, a diferencia entre servicio e ben sería que os bens sí que se gastan, que se transforman no proceso, non? De utilización do consumidor, non sei se me equivoco, non? Pero, bueno, máis ou menos sería esa a diferencia máis palpable. E desde unha perspectiva ecolóxica, bueno, un pouco que comentaba Emilio, non? Servicios de provisión, de regulación, servicios culturais e de base. Aquí, bueno, así de forma de exemplo, non? Por exemplo, se pensamos nun río, nun humidal, non? O servicio de provisión sería agua fresca, o propio caudal, que ter enerxía. O de regulación, pois sería a propia depuración da auga. Os culturais sería desde disfrutar tomando un baño hasta outros servicios que podemos ter espirituais, incluso sociais. E logo un servicio de base que sería o río como un para especies, non? Especies e de biodiversidade. Bueno, e os pagos por servicios ambientais, un pouco serían pagos voluntarios que se realizan os productores de servicios ambientais por a xeración deste servicio, non? Caracterízanse por presentar os seguintes elementos, non? Pois un servicio ambiental ben definido, ten que haber un comprador de servicios ambientais e un proveedor de servicios ambientais que deberá suministrar o servicio de maneira continua. Bueno, é dicir, que os servicios ambientais serían a compra por parte dun consumidor do servicio ambiental con compromiso implícito de continuidade do suministro do servicio. E estes, como decía aquí a compañeira, pois estes servicios poden ser promovidos, estes servicios ambientais poden ser promovidos por as administracións ou por empresas. Claro, isto todo é un pouco a teoría, non? Que é os servicios ambientais, e aquí en España non hai nada desenvolto, non? Como se leva anos que se fala do tema pero non hai ningún marco xurídico nin institucional que desenvolva directamente os campos servicios ambientais. Únicamente hai certas reseñas na Lei de Patrimonio Natural e Biodiversidade, non? Sobre todo nos artigos 73 e 74. Logo, hai unha lei de mecenazgo que non condena aspectos ambientais, que tamén podría entrar certa filantropía na conservación, pero ahora mismo está previsto unha modificación, pero realmente non hai ninguna, tampouco, non se condenan os aspectos ambientais. Estás un pouco tratando de falar co Ministerio de Cultura para que meta este cambio e permita aspectos ambientais, pero realmente non está contemplado. Bueno, o que vos decía, o artículo 73 e 74 se que falan un pouco de, bueno, de incorporación con servicios ambientais, e o artículo 73 fala de incentivos a las externalidades positivas en el ámbito de los espacios protegidos y los acuerdos de custodia del territorio. Pues ahí xa, digamos que aí está un pouco relacionado coa que sería un pago por servicios ambientais, ¿no? Que fala das condicións para incentivar as externalidades positivas dos terrenos, que sean ubicados en espacios declarados protegidos. E logo, o 74 tamén fala do Fondo para o Patrimonio Natural e a Biodiversidade e dice especificamente que serán os objetivos do fondo pois, financiar accións específicas relacionadas con a cuestión do territorio. E non estou seguro, pero creo que tamén en algún lado fala de outro tipo de cuestións máis relacionadas directamente coa servicios ambientais. Digamos tamén que este Fondo de Patrimonio Natural e a Biodiversidade aparece na lei xa do 2007, pero que ata agora creo que non entrou en funcionamento. Bueno, logo, aquí no que é en Europa, bueno, en España, estaría o que é a política agraria comunitaria, que podría ser unha forma de vincular os pagos por servicios ambientais. De feito, un pouco a filosofía que emana de Europa ven sendo un pouco ese pago, non? Tamén unha parte de pago por servicios ambientais. O que pasa que realmente cando chega os estados e sobre todo as comunidades autónomas aquí en España, pois veo que era un pouco desvirtuado, non? Ese mecanismo, non? De pago por servicios ambientais e non se chega a facer realidade, non? Sobre o papel. E de feito hai unhas áreas de interés ambiental, o Pilar 1 podía ser un mecanismo claramente
enfocados aos servicios ambientales. O que pasa que na práctica non funciona así. Logo, unha cuestión relacionada, non? Que tamén é os bancos de hábitat, que a Lei 21/2013 de evaluación ambiental incluía a figura dos bancos de conservación da natureza, non sei se coñecedes. Realmente é unha figura que xa funciona en moitos países de ámbito anglosajón, sobre todo Estados Unidos ten moito desenvolvemento, e aquí nesta lei, pois, digamos que se incluye a figura, ainda está sin aprobar o regulamento, pero sí que vai a supoñer un cambio, sobre todo no que se refire a digamos, a criterios económicos de conservación da natureza, xa que se van a crear créditos, digamos, se vai a valorar certas prácticas de conservación de cara a crear créditos que se puedan comercializar, non? Nos pode gustar máis ou menos, pero bueno, está aí a lei e se vai, e en breve salirá un regulamento. E ten, bueno, en la que non é moitas veces se distingue dos servicios ambientais, pois sí, pero sí que é unha herramienta paralela, digamos, non? Os servicios ambientais. E logo, pois, aquí, que en España se creou este proxecto, LANS, que é un proxecto, bueno, que xurde de España, porque tamén creo que ten funciona en Sudamérica, xurde por parte de uns profesores dunha universidade privada española, e isto sería unha pequena empresa que funcionaría mediante un app de destino móvil e que sería un mecanismo de pago por servicios ambientais, no que ti descargas esta app e mediante, bueno, e aí nesa app ten un sistema de información xeográfica no que ti podes ir visitando lugares que están asociados a unha base de datos nos que se conservan certos valores e aí, cada vez que ti vas visitando esos sitios, vais donando diñeiro a esas zonas e tamén cada vez que vais a certa información co patrocinio de certos financiadores, pois se vai xerando diñeiro para esta situación. Se tens a oportunidade, pois se poñes en internet as que, pois podes ver como funciona, ainda está, non sei se funciona 100% en España, pero bueno, sei que xa o presentaron e que está, digamos, en funcionamento xa, sobre todo en Sudamérica. E bueno, e tamén, en la que non existe en España ninguna regulamentación, non? Sí que cousas como esta se veñen realizando desde fai tempo, non? E realmente se ve que é un tema que preocupa, non? E de feito, bueno, que poñía dúas xornadas que celebraron non fai moito, non? Unha de 2011, porque poden ir sobre o tema, non? Que hai que poner prezo a la biodiversidade para preservarlas, e outra tamén de economía ambiental, valoración económica dos servicios ecosistémicos, que marca un pouco a importancia que ten estes temas a día de hoxe. E, de feito, tamén o que en España, desde o Ministerio, en coordinación con diversas universidades, hai un proxecto que xa de 2008 de valoración dos activos naturales de España, o proxecto BANE, no que se fixo unha valoración de todos esos activos naturais e que, por unha parte, era un momento a seguir para posibles posibles implantacións de servicios ambientais e, sobre todo, tamén agora para o desenvolvemento dos bancos de hábitat, tamén esa valoración dos distintos ecosistemas, se vai a ter en conta este traballo e, bueno, tamén que nombrou aquí Emilio, estamos en Milenio e tal. Claro, bueno, eu non puxen así exemplos concretos, non, de actividades de custodia que se pudieran considerar servicios ambientais, porque realmente, bueno, hai en España unha amplia gama de proxectos que van desde os máis normais, que serían a compra de terras por entidades de custodia para conservar a perpetuidade, ata acordos con agricultores ou con incluso
cazadores para conservar certos valores naturais das fincas, tanto agrícolas como cinegéticas. En todos eles podemos encontrar que pode haber pagos por servicios ambientais, sobre todo no caso do que se chama custodia agraria, que sería chegar a acordos con agricultores para acordar unha xestión máis sostible da súa finca, que atenda a conservación dos valores naturais, a cambio de axudarles a comercializar os seus produtos, a ter unha venda e un valor engadido por os seus produtos. Aí tamén podría haber entenderse que hai un pago por servicios ambientais. Que reflexos fago desde a custodia do territorio? Pois, entendo que os mecanismos financieros para a conservación da natureza son necesarios. Cada vez, claro, o que decimos, hasta agora a conservación da natureza en España, fora do que é ao ámbito máis administrativo, pois é moi filantrópico, e sería necesario que houbera mecanismos financieros. É certo que o capital natural e servicios ambientais necesitan ser tomados en conta na economía, pero que iso é sempre se ven dicindo. E, logo a inclusión da natureza no sistema capitalista global, pois sempre ten, por lo menos, crear reparo, porque a veces pensamos que na causa difícilmente pode estar a solución, Muchas veces a causa da degradación dos ecosistemas ten unha parte importante neste sistema capitalista global e pensar que de aí pode haber a solución a veces causa reparo, Por outra parte, tamén pensamos que calquera regulación debe ser estricta e cumprir cos objetivos científicos e sociales de conservación da natureza, e que as entidades de custodia teñen un gran campo a explorar neste sentido, pero que tamén habería que implementar estrictas medidas de cientificación e de boas prácticas. En efeito, claro, o que decía ao principio, ata agora non hai un criterio claro de que é unha entidade de custodia do territorio. De feito, agora hai pouco salía un logotipo de unha sociedade de cazadores, dicindo que era a maior entidade de custodia do territorio de Galicia. Me refiro que, en realidade, todo isto había tamén que definir que é custodia do territorio, non que é custodia do territorio, sino que entidades, que é unha entidade de custodia do territorio e ata onde cales son as boas prácticas de custodia do territorio. E un pouco, isto sería un pouco a miña introducción, non sei, para o debate. Muchas gracias, Óscar. A mí surgironme das vosas intervencións unha serie de preguntas, pero creo que é mellor que se lancen antes as persoas presentes nas salas para empezar, se hai alguna intervención. Pero se hai outra intervención antes. Marxan e... Empezou. Non, eu tiña unha dúbida respecto á intervención de Natalia. Cando falabas de que estes indígenas firmaron un contrato cunha empresa de cosméticos brasileira no ano 2012, en que consistiu exactamente ou como se implementou esta venda? En que consistiu este contrato que firmaron? Eu queria poder te responder essa pergunta, porque foi o que eu perguntei para os próprios indígenas. Eu realmente não tenho, eu defendi a tese em 2012 e foi a venda, a comercialização foi posterior à minha dissertação. Eu também perguntei para eles agora, mas não me contaram como se deram os critérios de repartição de recurso. A única informação que eu tenho realmente é que a venda foi realizada, a primeira venda, mas não tenho mais detalhes sobre ela. Bueno, a miña pregunta é unha pregunta así xenérica para os tres, máis ben unha reflexión e gostaría de saber cal é a opinión que tedes sobre isto.
na miña opinión, é claro que o proceso de desenvolvemento económico vai dividindo os territorios en territorios perdedores e territorios gañadores. É dicir, aqueles que consiguen medrar, desenvolverse, polo tanto, xerar máis emprego, máis renta, digamos que son as áreas máis desenvolvidas ás que todos aspiramos a chegar, ao punto de destino desexado por todos. No camiño, quedan moitos territorios que quedan marginalizados desde o punto de vista económico, que curiosamente son esos territorios os que agora son reservorios de recursos naturais moi valiosos e, polo tanto, proveedores destos servicios. A cuestión que eu plantexo é: as persoas que residen en estas áreas foron, durante todo o proceso de desenvolvemento económico, meros padecedores dese proceso, receptores pasivos, en algúns casos, de políticas públicas ou dos efectos negativos de determinadas políticas públicas. A cuestión que vos plantexo agora é: neste proceso no que se plantexan formas alternativas de remunerar esos servicios que evidentemente están a xenerar esos recursos e que en parte conservamos gracias á poboación que ainda reside ali, que papel xoga esta poboación? É dicir, porque moitas veces eu o que observo que continúan a ser receptores pasivos, sobre todo non me refiro tanto a iniciativas como as que nos conta Óscar, sino a iniciativas públicas, continúan a ser de novo receptores pasivos desas políticas, é dicir, nunca están situados no foco central da planificación das actuacións destos recursos naturais. Bueno, é unha boa pregunta. É complexa, eu penso que é complexa de responder, pero porque, en primeiro lugar, falache de que o proceso de desenvolvemento económico xenera unha serie de perdedores e de gañadores, pero iso nos mete directamente claro o concepto de desenvolvemento. Directamente. Entonces, probablemente o problema es que xeran tamén porque se o proceso de desenvolvemento é algo estático, é dicir, se queremos seguir ao mesmo tempo que recoñecemos digamos, estas funcións como a parte de servicios, bens tamén ecosistémicos, como decía Óscar, se queremos seguir tendo o mesmo, ou se nos podemos permitir, mellor dito, o mesmo modelo de desenvolvemento para facelo. É dicir, como falache, decías que había unhas partes do territorio que eran máis perdedoras e outras máis gañadoras con respecto a ese modelo, pero despois, cando se trata de aposta en valor daquelas partes perdedoras, que, como dices ti, en moitas ocasións, a veces non, pero en moitos casos, son as que precisamente teñen toda esa capacidade para determinados servicios, por exemplo, creo que apuntabas aos relacionados coa biodiversidade, etc. Entonces, son así porque precisamente o modelo de desenvolvemento anterior non funcionou nese sentido. Agora se descubre que si realmente son importantes, ben por seña por unha cuestión, pues, digamos, de regulación cultural ou de provisión realmente. Entón, como se soluciona isto a partir da perspectiva da recepción das políticas públicas? Pues todo depende da perspectiva que teña a política pública con respecto a que facer cos modelos de desenvolvemento. Xa sei que é unha resposta un pouco laxa, pero bueno, pregunta tamén penteira, non? Entonces, bueno, penso que un pouco, polo menos vai por aí, non sei que opinan Óscar. Bueno, a verdad que sí que é bastante complexo. Eu penso que, por exemplo, está claro que as políticas de conservación actual, outra dos problemas que teñen é esa falta mellor de empoderamento, non? Que dan a sociedade, non? A sociedade do lugar. E, sobre todo, moitas veces se ve que esa competitividade que xurde, por exemplo, vamos a promover un espacio natural ou unha conservación estricta de un territorio, pois ven dado un pouco tamén por esa falta de sintonía sobre que esas políticas públicas non teñen en conta a mellor a xente do lugar. Eu creo que un pouco a solución non é a solución perfecta, senón en parte habría que contar con esa población ecolóxico e empezar dende abaixo. Un pouco ese é o momento que ten a custodia, un pouco, digamos, o laxa que chega a acordo de conservación, pero contando cos propios
usuarios y propietarios del territorio, digamos que sea un poco a ventaja que tenga custodia y un poco que la política pública muchas veces pues aparta de ahí, ¿no? Y é difícil que chegue a bo porto. A mí me parece un tema complexo e, de feito, temos exemplos da dificultade, non? De indicar todas estas cuestións. Non sabía tampouco dar unha resposta. Bueno, pues sei para que diga porque sería a panacea. Acho interessante essa perspectiva de ganhadores e perdedores, né? Porque se a gente analisa o Suruí na década de 70, eles claramente eram os perdedores, né? dentro dessa perspectiva desenvolvimentista de crescimento econômico. Mas também existe uma capacidade das próprias sociedades, né? de se afirmarem nesse cenário e se reconhecerem mutuamente, a partir dos movimentos sociais, a partir dos movimentos ambientalistas. Então, eu acho interessante como a gente percebe o processo de desenvolvimento, só como esses últimos anos, né, essa crença no progresso pode até nos pegar, mas a história do desenvolvimento é muito maior que isso. A gente está falando de ideologia, né? Não é nasce, cresce, se reproduz e morre, né? A gente está vivendo um período muito recente da história do desenvolvimento. Então, eu acredito que, claro, desde as políticas públicas, realmente precisa dar mais voz para esses indígenas, mas uma atuação numa política pública ela não é determinística. Né? Existe uma interação entre as sociedades e a política pública. E a partir de um evento que pode ser negativo, né, as culturas, as sociedades, elas podem construir criativamente, né, os seus projetos de vida. Pero unha curiosidade que teño, porque o caso que expuxeches ti, eu o percibí, polo que contas, como un caso de éxito, no que sí que se lograra. A mí me chamaron moita atención esos tweets, perdón, eu son unha analfabeta en redes sociais, nos que realmente eles mesmos estaban, digamos que empoderados frente a ese proceso. Entón, realmente, eu creo que eso que ti nos amosaches é un exemplo de éxito, que non sei se esa realidade aconteceu en moitas outras comunidades ou é unha excepción. É uma exceção. É uma exceção, mas não impede que a experiência positiva do Suruí, porque eles são um marco de referência, possa passar para demais grupos indígenas. Inclusive em Rondônia, em 2004, né, que foi um dos arcaísmos mais profundos que nós vivemos, foi descoberta uma jazida de diamantes na terra indígena ao lado, terra indígena Cinta Larga, e houveram os mineradores entraram na terra do Cinta Larga e tiveram muitos conflitos que culminou na morte de 29 garimpeiros dentro da terra indígena. Então, superar essa imagem dos indígenas, né? Eu coloquei exótico familiar porque eu sou de Rondônia, mas nunca tinha entrado numa terra indígena até fazer a minha pesquisa de mestrado. Então, se criou uma imagem negativa, né, dos povos indígenas em relação, porque eles têm outra legislação. Então, eles não puderam ser punidos, né, porque eles não são considerados como totalmente capazes no Brasil, então não foram punidos, então existe uma imagem muito negativa em relação a esses povos indígenas. É um exemplo de sucesso, né? Mas é um exemplo que já existe em outros acordos, né? E, não sei, eu acho que eu sou um pouco otimista em relação a esse encontro, né? Esse encontro de populações e a capacidade que as sociedades têm de recriar, né, os seus esquemas convencionais. Eu quería formular unha pregunta desde o descoñecemento, non? Eu botei de menos unha aposta clara e nítida por un modelo, non? Pues, en concreto por un modelo agroecolóxico como un modelo para xestionar un territorio, porque a custodia do territorio é con persoas. As persoas, cando tocan un ecosistema, transforman un agroecosistema, non? Quizá teñamos aquí a excepción en Brasil e a Amazonía de un sistema pues, que sigue sendo un ecosistema, non? Entonces, pois, se justifico esa pregunta tan rotunda, non? O sea, porque non hai unha aposta por un modelo, polo menos non se presentou aquí, non? E o digo porque está pronto a sair un informe donde por cada que un pouco promove a FAO, que por cada euro de produción de alimentos hai un euro que é preciso para descontaminar os efectos producidos por este modelo de cultivo que chamamos convencional e industrial e outro euro para curarnos a saúde por estes efectos dos alimentos producidos en este sistema, non? Entonces, obviamente, pois, a FAO alerta sobre eso, non?
e promove un modo de acción da FAO. Pero, por menos, unha parte da FAO dá ese pasillo importante de decir que un xeito de produción ecolóxica veo con capacidade para artellar, digamos, e posibilitar a alimentación do mundo no 2050 de 9,2 millóns de persoas, non? E entonces isto é unha boa noticia, non? E entonces eu entendo que, non sei, xa dixen por descoñecemento, entendo que o modelo de xestión dun territorio que basicamente todo o ecosistema, que ten dúas funcións, non? Un alimentar as persoas e outro o agricultor, me refiro, o silvicultor gandeiro, non? De xestionar o territorio, non? E entonces, pois a mí me preocupa, bueno, non me preocupa, me chama a atención que non se faga unha aposta explícita por modelos como os que estou comentando, non? E outra é unha cuestión de orden práctico. Non sei se sabedes que até hai pouco había un pago por servicios ambientais, pois explotación agraria sustentable. Non sei se isto da custodia do territorio podría ser compatible, recibir tamén axudas por estos doble motivo, como podría ser, non? Entón, calquera de vos me vale para que me comente algo. Óscar. Bueno, coa primeira pregunta, certamente, sí. O que pasa é que como aquí non falei de exemplos, pero claramente hai unha aposta clara en zonas como Europa, non? Por lo que a custodia agraria, non? Que chegar a acordos con agricultores con prácticas hostiles para bueno, sobre todo para ver a forma de gestionar o territorio, non? E realmente no que hace tamén a custodia do territorio sí que apostamos realmente por ese tipo de cuestións e nos parece que é a base, non? Da conservación territorial, non? Pues apostar, sobre todo, chegar a acordos con xente que fai prácticas responsables, digamos, non? Nos parece moi adecuado. Aquí en España hai moitos exemplos de entidades que traballan neste ámbito, sobre todo pues, do con Menorca e xente de Cataluña que traballa moito nestes aspectos con agricultores e sin duda se estou facendo apoio esas premisas que podes decir. E en canto a segunda pregunta, non? Que era se a cuestión do territorio podría ser complementaria ao CES ou, bueno, podría funcionar. Claro, aquí en España, non? As entidades de custodia non participan de momento no que é a política agraria, pero sí que é certo, por ejemplo, que en outros países como, por exemplo, no ámbito de Estados Unidos, gran parte da Farm Bill, que é a política agraria americana, sí que se desenvolve en acordos con entidades conservacionistas, non? Con Land Trust, non? Que sí que fan acordos e que participan destes fondos, non? De conservación. Aquí realmente penso que era un camiño que se podría seguir e podría ser bastante interesante. De momento está sin desenvolver. Quería un pequeno matiz solo. Por que non vos atrevedes, en vez de práctica responsable, a chamar prácticas ecológicas, en aras de un pouco, en ese mare magnum de cousas que pululan, uniformizar un pouco, non? Senón, pois, a verdade é que temos unha sopa de letras enorme, non? Entonces, pois, a mí, pois, que impedimento tedes para dar ese paso? Digo porque xa pois, as prácticas ecolóxicas, a agricultura ecolóxica está como moi instaurada e responsable que é? Claro, é que entendemos que non toda a agricultura ecolóxica, non digo ecolóxica, ten que proteger a natureza. De feito, hai produtos ecolóxicos, como, non sei, un exemplo así moi o fresón ecolóxico de Palos feito baixo plástico. Para nós non é sustentable. Claro, por eso nós falamos de prácticas responsables. Pode haber xente que non é agricultora porque non temos o de ecolóxico e fala cousas ecolóxicas. Non hai por incordiar, pero que o de ecolóxico non é un adxetivo, é un adverbio. Entón é mellor facer esas diferencias.
Ainda que xa sabemos que hai fregonas ecolóxicas, valletas ecolóxicas, todo eso. Si agroecología, E evidentemente a agricultura ecolóxica e a agroecoloxía pois son conceptos que están admitidos, por así decirlo, non? Igual que medio ambiente, é dicir, que é redundante, pero eu estou de acordo que é mellor diferenciar, ecolóxico é todo o que ocorre nun ecosistema, entonces o fresón de palos pode ser ecolóxico, é un sistema máis ou menos intervenido, pero entonces eu tamén estou de acordo en facer esa diferenciación, pero bueno. Eu quería intervir con respecto a esta cuestión, con respecto á primeira cuestión de Xan, de por que non se aposta por un modelo. Non sei se os intervintes na mesa querían apostar ou non querían apostar. En todo caso, desde a organización, o que pretendíamos era ver dous instrumentos que poden ser vistos como mesmo, pero que en realidade son ben distintos. O de custodia do territorio e o de pago por servizos ambientais, e responden a modelos diferentes que poden ser compatibles, poden, na práctica, ás veces o son, pero realmente responden a modelos distintos. Por exemplo, aquí en Europa, quizáis, no ámbito agrario, o que máis se parece a un pago por servizo ambiental é o que acabas de comentar ti, o CES, o Contrato de Explotación Sustentable, e os pagamentos que se facían con cargos agroambientais dentro da política agraria común, é algo que se parece aos pagamentos por servizos ambientais. E digo que é algo que se parece porque aqueles puristas que definen un pagamento por servizo ambiental non o considerarían exactamente iso, non? Por unha cuestión técnica de como se determina o pago, non? Fundamentalmente por iso. Aquí sempre o tratamos como subvencións. Na nosa cultura de política agraria, ao inicio, as políticas agroambientais, os pagamentos agroambientais se trataban como subvencións. Agora parece que hai unha virase cara ao tema dos pagamentos por servizos. O tema dos pagamentos quizáis faga máis relación a un tema de mercado e de oferta-demanda e nos poñemos de acordo sobre o prezo por este servizo, etc. E está funcionando moito en América Latina, por iso nos interesaba tamén traer o tema latinoamericano, porque é ali onde ten máis arraigo práctico e onde tivo máis éxito até de agora, non? Tamén por unha tradición nos Estados Unidos de non intervención nos mercados, de deixar que os mercados regulen, etc. Sin embargo, que nos acaba, o que presenta Óscar, que el mismo o dixo, non? É un tema máis de filantropía, máis de corresponsabilidade, non tanto de determinar unha negociación, ti fas isto e eu te pago porque fas isto, porque eu son unha consumidora interesada en este tipo de servizo, sino que é máis ben unha corresponsabilización de un determinado tipo de xestión. Claro que poden convivir os dous, na práctica van convivir seguro os dous tipos de mecanismos, non? Pero logo está a aposta polo modelo, que é o que ti planteas, non? Cal é o modelo que se quere, e dependendo do modelo, os instrumentos van ser distintos, claro, que se aplican, polo menos desde como vexo eu. Sí, por suposto. E despois vai guiando. Sí. Non lle roubo moito. Simplemente, non sei se a aposta de modelo quería decir a nivel global, incluso tendo en consideración en xeral o concepto de servicios de ecosistemas, pero hai veces que eso pode ser extraordinariamente difícil usar un solo tipo de modelo, porque realmente, curiosamente, ten que ver tamén co que decía Emilio, de realmente o fresón de palos de unha determinada maneira tamén é ecolóxico porque funciona como un ecosistema, é dicir, fai unha extracción que é apoiada e tal, e produce un servizo que é de alimentación. Realmente, desde o punto de vista dos servicios ecosistémicos, consideranse todos os servizos, incluindo os que sean menos ecolóxicos. Pero tamén é certo que se introduce o concepto de trade-off, realmente. É dicir, tú podes producir efectivamente fresón de palos, pero para producirlo, si obtes
un servicio ecosistémico de provisión de comida, pero eso o que vai facer é que se produzca un perxuicio para outros ecosistemas que tamén son necesarios ou son interesantes para o bienestar humano. Pois ese efecto, esa concepción fai que a definición de un só modelo específico sería extraordinariamente difícil, e tamén por outra cuestión, porque a demanda dos diferentes servicios, o sea, temos toda unha constelación, por tanto, de servizos, temos tamén unha constelación de trade-offs, de deseconomías, de encontros, digamos, entre diferentes servizos, pero tamén ao mesmo tempo temos diferentes escalas en canto a como se corresponden a oferta e a demanda. Nos vimos agora o exemplo da Amazonía, por exemplo, a Amazonía é un pulmón verde, como se dixo desde hai sempre, de acordo, do que se beneficia a nivel global todo o mundo, de acordo? Entonces sería eso, aí poderíamos entrar en discusións serias sobre quen realmente ten que facer o pago do servizo correspondente, localizado en aqueles que poden contribuir ao mantemento desa Amazonía, digamos. Outros casos que serían a produción local, por exemplo, que tamén é tremendamente importante a nivel de servizos, a nivel de todo isto, pois ten probablemente unha demanda moito máis localizada e máis perseguible, máis fácil de identificar, non? Entonces, o que quero dicir é que o recoñecemento dos servizos de ecosistemas é un punto interesante, digamos, non? Pero tamén dota dunha grande complexidade ao que sería a xestión, non? Entonces, a existencia dun solo modelo, independentemente de que este de acordo contigo en moito do que hai detrás desa pregunta, pois pode resultar a veces tremendamente complexo. Ana. A minha pergunta é muito galera, né? Respondendo outra pergunta, é se quando a gente escolhe um modelo, a gente não está elegendo da mesma forma como foi eleita uma perspectiva de desenvolvimento. Né? Da mesma forma que nós nos apropriamos que o progresso, o crescimento econômico, né, e as sociedades tinham que chegar a esse objetivo, ao escolher um modelo, nós não estamos fazendo a mesma coisa? Né? E quem garante que esse modelo ele é compatível com a realidade do Suruí, do Sindalaga e dos outros? Eu acredito que o mais importante é criar instituições fortes, né, e que a gente consiga criar, né, redes e laços fortes entre essas instituições. Mas o modelo, eu acho que a gente não está discutindo duas perspectivas, mas que não são modelos, né, uma forma, uma regra que chega a algum objetivo. Eu recupero aquí a pregunta que fixo Mara en momento. Lembrándome de un curso de verán que se celebrou este ano na Universidade, na Estación Científica do Caurel, que levaba como título Alternativas para o desenvolvemento rural en áreas de elevado valor ecolóxico, pensando na comarca do Caurel, unha zona principal de debate, de exposición de alternativas, de modelos, etc. E ao final dese curso de verán, bueno, antes disso, nos chamou a atención desde a organización o feito de que a inmensa maioría dos que se matricularon foron población local ou da periferia máis cercana, incluso xente de León que se desplazou hasta Seoane para asistir ao curso. E ao final houve unha mesa redonda, unha exposición dunha serie de cuestións, dentro da parte de debate, pois xurdiu precisamente esa temática, é dicir, cal é o papel dos habitantes locais na planificación do seu futuro e de como poden levar adiante as súas actividades vitais e socioeconómicas en entornos como ese do Caurel. E finalmente, pois casi por unanimidade, todos os que estaban ali, que tanto da parte da mesa de redonda, digamos, dos poñentes, entre comillas, como dos asistentes, pois foi o de autoorganizarse, porque non esperan nada das administracións. Bueno, eu creo que desde a organización, pois, un pouco que se puxo finalmente xa na clausura os intentou transmitir, pois era un pouco a necesidade de que diferentes partes implicadas, como podían ser non xa o estamento administrativo, sino, por exemplo, as universidades ou outros colectivos, asociacións de custodia, etc., pois que a ver se era posible que empezaran a establecer unha rede e uns vínculos internos. Desde logo a universidade, por parte dos organizadores, se puxo a disposición de todos os asistentes a posibilidade de organizar no futuro máis eventos, ponerse en contacto entre eles, facilitar a transmisión de información, etc. Eu penso que foi a conclusión principal do curso, que saliu dese debate. Entón, non sei se a
a marge pode valer como resposta moi localizada a un área moi concreta a nivel xeográfico, pero creo que ao xurdir propiamente dos interesados, pues, hai que darle o valor que se lle dá. Sí, Só antes de que señor... Sí, Marta, porque tamén ten bastantes casos que referir precisamente da autoorganización de xente. Antes contestei máis centrando no papel das políticas públicas, pero sin querer, digamos, que deme co outra parte, non que era o da xente. Si estou de acordo con Manuel, cada vez, curiosamente, son máis casos, non avasalladoramente moitos, pero sí empezas a ver nos cales precisamente, é interesante como dixen na frase, a xente ve que non espera ou que non pode esperar nada, digamos, dos organismos ou das institucións e empeza a autoorganizarse, non? Hai un montón de exemplos e o que se refiren é que simplemente hai esa especie de consideración a que toda forma de organización, incluso a organización territorial, ten que ser institucional, non? Ten que ser estatutaria, por decirlo de alguna maneira. E agora está collendo en moitos sitios tamén que, incluso no exemplo que víamos, maior relevancia, pois as organizaciones non estatutarias ou organizaciones non, como dicen algúns, non formais, digamos, non? Hai pouco estuvo por aquí unha investigadora, precisamente estuvo vendo facendo unha comparación entre o que ela chamaba a organización territorial non formal entre casos en Galicia e en Holanda, non? Precisamente basándose pois nese desamparo que ten moitas comunidades con respecto á administración e que de repente decir, pois necesitamos ou temos esta visión e necesitamos levar adiante, non? Non sei se ibas comentar, Marta, porque tamén eu estaba me acordando do caso aquel de Paul que nos tiña referido e non sei se ibas por aí ou alguna cousa semellante. Contro, sí, ou non sei se sí. Un exemplo moi bon deso foi a nivel dentro do nivel europeo, probablemente haxa máis. Eran determinados, un grupo determinado de agricultores na parte, en Holanda, na parte de Frisia, efectivamente. Entonces tiñan un problema con respecto ao número de cabezas de gando vacún que podían ter por unidade de superficie. Nunha zona determinada local existía uns determinados régimes de protección en zonas de pastizais porque le criaba unha das especies de agulla, non sei se, vamos, da ave, quero dicir, non sei se era polinero ou a torquinha. Entonces, claro, eles vían que, curiosamente, dentro dos propios agricultores había defensores, digamos, a nivel de conservación, o sea, participaban dentro da conservación, incluso da absorbación desas aves, non? Entonces, o problema era, sobre todo, baseado, a parte dos impactos obvios que podían ter sobre esas pradeiras nas labores, que probablemente fora o caso menor era os niveles de contaminación a nivel de nitratos, etc., que se podía facer. Ben, existía unha prohibición expresa, o goberno non movía ficha a ese respecto e eles o que fixeron foi organizarse e facer unha consulta á Universidade foi Paguitini ou foi, non me acordo agora, me parece que fora Paguitini, para ver cal podría ser a solución. Entón fixeron un traballo, non simplemente un encargo a universidades, senón facer un traballo conxunto entre os agricultores e a universidade, e ao final chegaron a conclusións. Marta, non sei se me deixo algo, comenta tamén, que foi facer unha cuestión básica como cambiar o, como se dice, alimentar as prácticas culturales, pero curiosamente unha das máis chamativas, a cambiar o réxime de alimentación do gando, podía facer que os niveis de contaminación por nitratos descendesen directamente. Entonces propuxeron eso, dixeron, nos comprometemos a facer unhas modificacións nas prácticas culturais, incluído o réxime de alimentación, que está demostrado por, e aí é onde entraba a universidade, este tipo de cousas, de acordo, e ustedes nos deixan aumentar un tanto por cento o que fose o número de cabezas que temos, porque a nivel económico nos notamos que sería tal, non? Con certas reticencias iniciais, por parte da propia administración, foi un tema demostrativo e ao final foi adiante, non? Entonces, ese para nos pareceu-nos un exemplo extraordinario de organización local exitosa desa maneira. Por eso che decía que totalmente de acordo, que cada vez se ven máis
desgraciadamente non de maneira masiva, pero sí de maneira alentadora, que existen exemplos de ese tipo. E ademais o interesante nese caso foi que foron os propios produtores os que se movilizaron para conseguir unha solución. Porque a eles o que viña de arriba que era tedes que cumplir isto, este numeriño, porque eu digo xa está, eso non lles valía. Entón foron a orixe a ver que é o que teño que cumplir exactamente. Por que non me deixastes máis cabezas? Non, porque a contaminación de augas superficiales sube a tanto. Vale, como podo eu entonces disminuir esa contaminación? E pensaron en prácticas alternativas, en cambiar todo o manexo, a maneira que estaban de facer as cousas, para conseguir ao final o mesmo obxectivo, que era reducir esa contaminación, pero utilizando prácticas diferentes que foran compatibles co seu manexo do seu territorio particular, que tiña unhas condiciones determinadas. As súas fincas, en vez de ser grandes, eran pequenas porque tiñan bordes que tiñan que servir como hábitat para determinadas especies por normativa, pero claro, entonces eles, a parte que lles quedaba, como non lles contaba todo o borde que era de conservación, non podían ter o número de cabezas que les consideraban que podían chegar a ter. Entonces, con este tipo de arrangement ou acordo que fixeron eles directamente coa administración, fixeron como un contrato onde eles responsabilizábanse de cumplir esa normativa, pero a súa maneira, cas cabezas que foran e con tal, pero que ao final o resultado fora ese. E conseguiron, e foi moi exitoso. E foi un dos primeiros sitios en Europa onde se fixeron este tipo de arrangement por fora da legislación de Sota Caballo de Rei. Despois hai outra que tamén é moi interesante, que esa foi con unha asociación de... porque ali teñen asociacións de ornitoloxía moi potentes, e chamanlle Nest Spotting, a buscar onde están os niños de determinadas aves. Entón, eles tiñan marcados en que campos destes grandes que teñen ali nos folders, había niños de determinadas especies que consideraban que había que conservar. Entón, falaron cos propios productores e pedíronlles, por favor, que se podían agardar unha semana máis para que os poliños foran o suficientemente grandes para que puderan escapar e non morreran, claro, ao pasar a maquinaria, ou ben deixar un pouco máis longa a vegetación. Por suposto, era voluntario, por suposto, non había un contrato de por medio, nin firmaron nada, pero digamos que se fixo como unha formación con eles para decirles, se queremos conservar este tipo de animais, temos que facer este tipo de cousas. Era voluntario, uns os facían, outros non. O que se conseguiu foi que os que non o facían empezaron a sentirse mal, porque veron que os veciños estaban facendo algo por conservar o ambiente e a biodiversidade, eles non. E ao final o que conseguiron foi que a maioría da xente o fixera. E tamén foi algo endóxeno, neste caso, da Asociación Esta de Conservación das Aves, que se puxo en contacto coas persoas nas que criaban os poliños. E, bueno, son pequenas cousas que van aparecendo por aí, pero que demostran que sí que se pode facer. O que pasa é que ten que salir do territorio, da propia xente que vive ali. De arriba a baixo non funciona. Creo que Mar e tamén Emilia querían intervenir. Estou falando. Bueno, vou continuar polemizando. Quer dizer que a mí todos... É todo mediante... É que digo eu, se estamos nun tema, mellor que falemos sobre ese tema e despois alguén quere cambiar, é sobre este tema, non é sobre... Eu, quero dicir que todo este tipo de iniciativas que parten da sociedade civil me parece que son admirables, me parece que teñen que constituir un exemplo, quero dicir, e o tema de custodia do territorio creo que é un exemplo espectacular, ou os que contaba Marta, e ademais que teñen un valor que é o efecto demostración. Claro, tú demostras a xente como se pode actuar no territorio e iso ten moita potencia, como supoño que tamén nos contaba Natalia. Pero a verdade é que reflexionando sobre isto, eu creo que ás veces nos pode levar, cando botamos demasiada fe en este tipo de mecanismos, é como se estuveramos, digamos que, deixando a cuestión da protección e da preservación dos valores ambientais en maus de héroes. Por qué? Porque tes que ter unha actitude heroica para vivir no Caurel, nesas condicións de aillamento, con lugares de baixísima renta, cun nivel de envellecemento atroz, cunha atonía económica e unha falta de diversificación enorme, e ademais esperar deles que fagan o esforzo para autoorganizarse, para que salga deles todas as iniciativas que nos leven a preservar esos bens. Quero dicir que
me parece, o sea, dun optimismo, e eu son unha optimista nata, pero me parece dun optimismo exagerado. Sobre todo cando penso eu que para algo deben de estar as entidades públicas. Porque eu estou a pensar, estaba escoitando ahora isto e o que se me viña a cabeza era o PDR, que acaban de, bueno, que en xulio se levaron a Europa. Falando de contas de memoria, ali estábamos falando de 1.200 euros en termos de euros constantes, de fondos públicos, nos que por directiva europea, ou por regulamento europeo, perdón, o 25% ten que estar destinado a cuestións ambientais. Facendo, son malísimas matemáticas, como os que me conocedes o sabedes, entón debemos de estar falando en torno a 300, case 300 millóns de euros. Bueno, con iso non vamos a cambiar dinámicas, pero, caramba, podíamos facer cousas. Entón, me gusta sempre reivindicar que os axentes teñen que ser protagonistas, pero para algo está a política. E para algo están esos recursos e temos que facer como sociedade o necesario para que esos recursos sexan utilizados da forma máis efectiva posible, para poder obter resultados da maneira máis rápida. Porque como liguemos todo a iniciativa que poida xurdir en esas áreas tan deterioradas, porque aparte eu creo que hai outro elemento que nos diferencia un pouco de outras zonas de Europa, que o rural galego, como o rural de moitas zonas españolas, non está na mesma situación nin demográfica nin económica que moitas zonas de Europa, que Alemania ou que tal. Entón, digamos que é un elemento que aínda complica máis esta situación. Pero é que era o que iba a decir, que o contexto é totalmente distinto. Claro. Primeiro que en Holanda, que é un país pequeno, e como Galicia e Asturias máis ou menos viven 17 millóns de persoas. O sea, están apiñados aí, teñen que facer un manexo moi calculado do territorio, porque senón, e ademais están eles como moi cohesionados socialmente, hai moita participación pública, todo se discute, e claro, eles partían dunha base que nos non temos. Claro, ali existe sociedade. Eso é verdad. Aquí non temos sociedade articulada, que é outro dos problemas que temos. Emilio, querías... No, agora, por relacionar un pouco, é dicir, eu estou de acordo con Xan que ten que haber un modelo, e evidentemente hai un modelo, e está saindo aquí, é dicir, un modelo de autoorganización e de autoiniciativa. O que pasa que eu creo que non somos valentes para defenderlo, para defender o modelo frente a outro que existe, que é o da produción intensiva. É dicir, Marx falaba de que había xente que quedaba fora ou que iba perdendo o desenvolvemento polo camiño, pero iso que non di. O propio sistema que é o que pon os indicadores para avaliar e con esos indicadores como quedan os outros. Entón, é dicir, o mellor que lle pode pasar ás tribus do Amazonas ou a calquer tribu do mundo é que a administración os deixe en paz. É dicir, que non interveña absolutamente para nada. E nós non podemos decir que esas sociedades están menos desenvolvidas que as nosas. E por que están menos desenvolvidas se están perfectamente adaptadas ao medio? Entón, o que pasa que seguimos, digamos, tendo esa perspectiva desde o noso mundo. Evidentemente, as condicións de vida do Courel son como son, pero as persoas que por motu propio deciden vivir ali non son ningún héroe, é dicir, toma a súa propia decisión. E este sistema de autoorganización que falaba Guiti, en Galicia está, é dicir, eu creo que é un sinal de identidade, ou era un sinal de identidade, a mí que me deixen tranquilo, que me deixen en paz, que non veñan os políticos dicíndome que o que me van a dar unha subvención cando eu sei que é realmente un pago por un servicio, é dicir, iso é unha cuestión política. É dicir, por que lle chaman subvención? Por interés político. Non, como que non, hombre, é dicir, un pago por un servicio ambiental é un pago. E por que di o político que é unha subvención? Porque entón esa relación co paisano é bastante distinta. Entón, sí que existe ese modelo. O que pasa que eu creo que non somos, bueno, non sei, desa propia universidade, non somos suficientemente atrevidos, por así decirlo, para enfrontalo frente ao modelo clásico, o modelo, chamémoslle como que iramos, de neoliberal, bueno, o modelo actual. E ora, cando vas por zonas de Galicia, sobre todo en estas zonas con problemas de si minería sí, minería non, hai moita xente que che di, non, a min que me deixen vivir como oigo, que me deixen en paz, e que me dá igual os meus indicadores de renda ou se contribuyo máis ou menos ao PIB, a min iso traime sin cuidado porque teño outros beneficios que eu evidentemente son os que eu percebo, os que eu disfruto, e
decir, para mí son indicadores moito máis válidos que os indicadores de economía clásica. Entonces, é dicir, sí que hai outro modelo. Outra cousa é que, bueno, pues teñamos suficientes arrestos para enfrontalo ao outro. Non queres entender? Sí, nada, e a última intervención, nada, salió o tema de autorganización, e decía Mara hai un momento de que hai que reclamar aos dirigentes, que cambien de modelo, que se facen as cousas de outra maneira. E a miña experiencia polos diferentes gobernos que teñen pasado por aquí, que xa teñen uns tantos anos, pois é totalmente desalentador, é dicir, non espero de ningún grupo político dos que pasou polo espectro no goberno cambios alentables. É así de claro. E ademais, incluso, hai experiencias que eu poño na clase e que manifesto na miña parte docente de mala xestión ambiental e de mal camiño escollido para mellorar a renda de terreos desfavorables, de áreas desfavorables, precisamente por representantes da administración. Recentemente se acaba de constituir unha asociación de promotores dos pastos, unha cousa así, na Fonsagrada, e un dos principales promotores é un dos principales agresores ambientales do Estado, por exemplo. Porque se inflou a facer pastos insostibles, porque as condicións do xistral para manter unha cabana gandeira de vacún a base de produción intensiva de pastos son nefastas por as propias condicións do territorio. Sin embargo, desde a administración, facendo pastos, e ao final os pastos non van ni para atrás. Por que non van? Porque non poden ir. Bueno, é dicir, eu casi sería en este momento, se teño que tomar unha decisión, pois máis partidario de apoiar iniciativas particulares e de buscar eses vínculos, esas redes e eses entramados. Si o modelo é aplicable a todo o mundo, dudo. Pero aquí haber modelos, evidentemente, de pensar global para actuar local. Entón, evidentemente, a solución para que viva a xente e siga vivindo no xistral mantendo unhas condicións compatibles co mantenimento dos valores ambientais en xeral, dos servicios que poden proporcionar esa zona de montaña, pois será unha. E evidentemente non vai a ser a mesma trasladable ao Caurel ou trasladable aos Montes Urales, eso está claro. Outra cousa é que o espírito e as guías e as liñas guías pois máis ou menos podan ser universais, pero vamos. Un momento contestando un pouco de que dicía Marco, si, bueno, a ver, é o que tamén decía un pouco Marta, a situación en Holanda e equipos de participación é bastante diferente, le van facendo poldes desde o século XIV e unha práctica, digamos, esencialmente comunitaria, pero aquí tamén temos prácticas esencialmente comunitarias, hai que reinterpretarlas. Aquí tiñamos os montes veciñais e había que facerlos a nivel de comunidades, e hai que recuperar, non hai que recuperarlas e hai que reinterpretarlas, porque ahora as situacións non son as mesmas que antes había, entonces hai que, existe un pool, entre comillas, de capacidade que se pode existir. O problema, penso eu, das administracións públicas non é un problema de estructura, é un problema de función. É dicir, non é un problema de se participan ou non, sino de como participan. Porque tú podes confiar, evidentemente, tú podes necesitar, se unha cuestión está parada, tú podes necesitar algo que faga de vector de arranque. Non necesariamente ellos son as administracións públicas. O caso é que en este momento non están cumplindo esa función. Si poderían cumplirla, eu que sei, o exemplo típico para mí en moitos casos, enténdase tamén, é o de extensión agraria, por exemplo, algo que no seu momento cumpliu unhas determinadas funcións e agora cambiaron absolutamente das capacidades que podería ter, non? Podería ser un órgano da administración que tuvera unha importancia capital na posta en marcha de novas iniciativas adaptadas ás necesidades tal como se perciben neste momento. Pero non, insisto, para mí non penso que non é unha cuestión estructural, non é se contamos coa administración ou non, sino é como se conta, cal é o papel que pode facer e cal é o nivel de participación, digamos, a nivel tanto local como de outras institucións, personas, etc., dentro do sistema, do modelo, como falábamos. Eu estou de acordo com a Mar, no sentido de que a auto-organização não exclui o papel do Estado. Eu acho que dá igual para uma comunidade indígena que o Estado esteja ou não. Dá igual sim, porque se um indígena padece de uma doença, é dever do Estado, né? Colocar agentes indígenas ou médicos que sejam indígenas, que sejam enfermeiros indígenas, médicos indígenas, mas é dever do Estado, né? Oferecer e ampliar as liberdades, né? Se eu tenho filho no Caurel, eu não tenho que me desplaçar 30 quilômetros dia para que meu filho estude. Então, é dever do Estado, não dá igual às populações, né? O Estado está para isso e é para ampliar as liberdades das populações.
solo quería facer a observación de que en Centro Europa, por exemplo, que as administracións eran moito máis, non sei nin como explicarlo, pero intervencionistas, vamos, que tiveron moita máis intervención pois, tanto no planeamento do territorio como nas actividades que se podían facer ou non facer ou como facelas, porque é verdade que aquí estamos un pouco, fai o que vai facendo. Claro. Pois non, ali eran moito máis intervencionistas e veron que eso non lles deu bons resultados e agora están volvendo á participación pública. Ahora, se vedes a investigación toda que se está a facer ou as actividades que se están a facer en todo isto, téndese a que a xente que vive ali, que é a que ao final toma as decisións sobre o que se fai no territorio, teña opcións de decidir ou de dar a súa opinión ou de opinar mentre se están todavía planeando, non xa cando están implementando ou xa a posteriori, non? Entonces, se eles mismos deronse conta de que non se podía facer así, nos, que bueno, que non o fixeron, temos aí unha vantaxe que non temos que desfacer o que está feito para volver facelo, non? E iso penso que xoga ao noso favor, vemos o que les fixeron mal para non facelo nós. Sí, pero eso é unha cuestión de modelos, é dicir, os holandeses, inda que un país capitalista, por exemplo, todo o que os polders de los anos 50 pertenecen ao Estado. A propiedade do Estado foi o Estado que repartiu. Sin embargo, que, bueno, é dicir, non sei se a conciencia política, a cultura política, o modo de actuar dunhas administracións, normalmente do centro-norte de Europa, é totalmente distinta a que temos aquí. Falaba outro Emilio do tema dos montes comunais. Se lle botamos un vistazo á última lei ao respecto ao segundo asunto, que quere arrasar con todos os propietarios e deixar vía libre pois, a dúas empresas, unha de pasta e outra de tabuleiros, que todos sabemos cales son. Entonces, sí que existe un modelo. Tamén hai diferencias fora de aplicado, lógicamente. Intervención máis? Bueno, non me vou resistir a non aquí. Bueno, tiñan dúas preguntas que me quedei así coa dúbida que despois me comentades. Unha era sobre a experiencia brasileña. Quen paga polos servizos ambientais? Eu entendín que era o goberno, non sei se... Pode ser um governo de qualquer país, inclusive, ou nesse caso, os indígenas foi uma empresa. E tamén me quedei un pouco coas ganas de ver algún exemplo, de que nos contaras algún exemplo dos que tedes de custodia do territorio. Pero antes de que o mellor, si te saben, nos contes así algún exemplo concreto, que sí que me quedei un pouco con ganas de ver algún exemplo concreto de custodia aquí en Galicia. O que sí que, de toda esa discusión que se montou aí un momento, o que me pareceu percibir era, primeiro, ás veces empezamos a discusión pensando que só había dous axentes, non? Que eran o sea, eu creo que alguna xente estaba discutindo pensando que só había dous axentes e ao final resulta que eran tres os axentes. Está a administración por un lado, están as grandes empresas polo outro e está a sociedade civil polo outro, non? Entonces, cando alguén dice quero que me deixen en paz, quen quero que me deixen en paz? Pero anda, se me permites, grandes empresas de administración é un mesmo exemplo. E a ver si somos valentes a decir as cousas. A mí sabes que me gusta interrumpir, pero unha única cousa, como dice Emilio, o servizo de extensión agraria, por que se limita realmente? Porque agora quen aconsella o agricultor é quen lle vende os fertilizantes e sementes, bueno, entonces... Entonces, hai dous conceptos tamén do papel que ten que ter a administración. Hai un concepto onde, polo que percibí, un pouco como resumo, un concepto onde consideramos que a administración ten que ter un papel amparador e protector, non? E logo tamén está o que acaba de decir Emilio. É dicir, a administración ás veces defende determinados intereses determinados. E todas as veces. Entonces, eu era un pouco por poñer por resumir, non? E Marta quere concluir. Sí, que nese mapa mental simplemente a sociedade eu dividiría a sociedade civil nos
produtores os que toman as decisións no territorio e máis o resto da E máis o sociedade. resto Que da tamén, sociedade. Que son Sí. E máis o- complementarios, pero son diferentes. Exactamente. Sí, sí. E que en experiencias como as de custodia poden Conversen. chegar a converser, non? Por exemplo. Sí, ou como o que falábamos dos niños, dos paxariños estes... E xa quería apuntar algo no mapa ambiental tamén, pero estou vendo. No, coincidindo con Emilio, que hai que falar claro, esta institución tampouco as salva. Pero que somos da administración, non somos da administración. Nosotros salvamos. Somos da administración. Bueno, uns máis que outros. Sí, Uns máis que outros. exactamente, Uns non é son máis máis que que outros. outros. Non é máis que outros. Distintas interpretacións aí, non? Sobre o papel do Estado, o papel da sociedade civil, o papel das empresas dentro da sociedade civil ou dentro dos xestores do territorio temos produtores e temos o resto da sociedade civil que se beneficia de servizos ambientais. Aquí temos distintas visións, non, das cuestións. E desde outro lado, Moncho levantaba a man que Era un par de precisións. Digo que, bueno, que sí, que de acordo, que a administración pode ser moi corrupta, moi mala, e acabamos con ella e tal, pero que tamén a administración é o que lle deixemos, de comillas, facer nós. Vale? O sea, existe unha serie de instrumentos, de ferramentas, que igual dan resposta a alguna das preguntas ou das queixas que temos aquí, e que non se está utilizando. Por exemplo, todo este tema que decía desde parece que a PAC nos podía ser unha oportunidade, pero non chegou a aportar o que nos podía facer a reforma da PAC, ese 30% dos pagos únicos, ¿no? Chamanlle pagos, sí, pagos únicos que se tiñen que vincular a, vamos a chamar, servicios ecolóxicos sensolables, vale? Pues todo o tema do greening, a ecofolización, todo o tema do, como traducir, o FAS, Farming Advisory System, que podía ser pues, un relanzamento de todo este tema de, como se chama, de, discutías antes, de extensión agraria, solo que, bueno, versión 2.0, todo o que queiras, pero que son herramientas que están aí e que non están utilizando, non están chegando, as administracións non as están implementando, de acordo? Pois temos exemplos no tema do greening, da ecoloxización, nas cales, pois, por exemplo, todas as explotacións de agricultura ou gandería ecolóxica cumplirían automáticamente con esos condicionantes do greening para recibir a totalidade dos pagos únicos. E, bueno, temos outra serie de cuestión que igual desaproveitou un pouco a Administración Nacional, pues, por exemplo, nos estándares tamén do greening das áreas destas equivalentes ecolóxicas, non sei tamén como chegar a traducir, pero, bueno, que digamos que as administracións están aí e que lles temos que traballen para facilitar esos canales de obter servicios ambientais ou de pagar, mellor dito, por esos servicios ambientais aquí. Non o estamos facendo, non o estamos aproveitando. Entón, non sei hasta que punto estamos intentando facer unha administración paralela cando xa existe unha administración que non funciona. Entón, non sei, me parece importante, pois, igual que a Universidade Nacional, pero, bueno, ter esa idea de non como claro, que existe unha administración, ten unhas ferramentas, ten uns cauces, uns conductos, pero que quizá estamos intentando facer unha administración paralela cando poderíamos facer era simplemente corregir ou aumentar os efectos desa administración. Moi ben, pois eu me quedo entón coa pregunta esa. Eu digo que tamén hai ten unha cuestión de masa crítica, non? De que a mellor os que pensamos neste sistema alternativo somos os que somos e realmente, porque comentaba Mar, non? Das reunións esas que houve de PDR, eu ten asistín algunhas delas e víamos cal era a filosofía reinante no auditorio, estaba moi claro. Sí, sí. Éramos tres que queríamos a mellor certas cuestións e o resto do mundo estaba contento co que estaban ali a dicir, non? Que tamén hai unha cuestión esa, non? Que a sociedade un pouco a masa crítica vai hacia onde vai e a mellor aposta por moi que aposta, non? E un pouco esa visión, non? Que hai que ter tamén non é perder que somos poucos, non? A mellor os que facemos o que pensamos desta forma. Entonces, a pregunta é quen orienta esa masa crítica? O que se move por forzas extraterrestres? Orienta, pero a mellor ten máis, digamos, máis éxito a orientación desa xente que a nosa, en principio. Non, que é o que dicía antes xa, é dicir, tampouco deixemos, ainda que somos da administración, aí non nos podemos quedar fora. Claro, digo que, claro, outro día me daba as jornadas de unha jornada de gandería ecolóxica este fin de semana no campus, non? E claro, e a xente que o fixo estaba moi contenta porque estaba
na sala de xunta de veterinaria casi chea, claro, pero lle dixo un tío no Facebook a xa un comunicación dos promotores, claro, cando son as jornadas de Seragro, se enche o hemiciclo que son 300 ou 400 plazas de xente, sabe? E noutro estaban 25, 30. No, 80. Bueno, pero nas xornadas de Seragro pagan a comida. bueno, digo que Eso é importante. tamén sería como que digo que, por desgracia, a masa crítica dun lado do mundo é a que é, non? Creo que aí tamén hai que ter en conta eso. Aquí estamos, falar de servicios ecosistémicos, se fora a mellor da pasta de papel, pues a mellor habría un hemiciclo máis amplo, non? Non digo, isto de ter grande que se encontra. E logo a que me comentaba, non? Da custodia que está en Galicia. A ver, en Galicia é bastante heterogéneo, tamén o régimen de propiedade tamén é un pouco o que marca tamén as pautas da custodia. Sabes como é o sabes como contar do régimen de propiedade, do tamaño de propiedade, do tipo de propietario. E así hai iniciativas que se basan solamente en comprar terreno, non? Como sería a máis senllea que a de Redimoas, o Bosque de Redimoas, que é unha entidade que está no Ribeiro e que son propietarios de máis de 100 hectáreas de bosque. E le va comprando bosque no Ribeiro e dedicando a conservación, non? A posibilidade de restaurando tamén, porque ten problemas de conservación coa acacia, non? Coa mimosa, e va facendo trabajos de restauración para conservar ese bosque. Aí sería simplemente compra, non sería unha intervenía socialmente, non había unha interacción, non? Entre o acordo como tal, pero sí que ben é certo que tamén hai outro componente social, porque ao final nos decía o promotor desa iniciativa que ahora mismo todos os veciños que teñen necesidade de vender súa terra acuden a él porque saben que ele vai a comprar, claro, e decíamos que tamén ten unha parte de interacción social, e ele compra a un euro metro cuadrado e máis ou menos comprar nos últimos anos unha hectárea, son 1.000 soles, pagan 10 euros de conta e está para unha vez de 1.000 soles, pero está para comprar unha hectárea ou ano. Eu que he comprado últimamente, ao principio compraba moito máis, depois de 3 hectáreas, e agora desbarno 79, creo que é, mercando hectáreas. Hai outra iniciativa similar que sería a de Fragas do Mandeo, que está, neste caso, na comarca das Mariñas, no LIC de Fragas do Mandeo, e que tamén o que eles pretenden é mercar terras para a conservación. Eles tamén teñen claro que o de chegar a acordos propietarios que teñen fincas pequenas nunha zona moi accesible é difícil porque ou perden eucaliptos ou abandonan a terra, pero non van a chegar a acordos de conservación, precisamente por lo que a asociación tamén a compra. Logo hai varias iniciativas que son xa, non sei se poden chamar custodia propiamente dito, senón tamén caso de adopcións, ou bueno, ou como se suele chamar custodia fluvial, que son entidades que traballan no ámbito do dominio público hidráulico, ¿no? E traballan con adopción de tramos de río, como a Vega, ou esas cousas que fan acordos con a administración para xestionar diversos tramos de río, ¿no? Que sería custodia fluvial. Logo, desde a Asociación de Custodia, pues, temos varios tipos de proxectos, bueno, temos os máis digamos, sinceros, que son algúns acordos con propietarios particulares para conservar certas carballeiras pequeniñas que todavía como que as para Carrachao ou outras zonas de Galicia, temos os propietarios, pero que eso se basa, lo que digo, na súa voluntariedade, ¿no? En que saben que a maneira máis rentable facer outro tipo de aproveitamentos desde o punto de vista da asistente económica, e están convencidos de que deben conservar o patrimonio que supón esa parcela, ¿no? Os varios propietarios. Logo, por exemplo, tamén un acordo cos veciños de Piornedo, ¿no? Para un monte de varas de 800 hectáreas, no que, bueno, aproveitando unha axuda que había dentro do Life Urbario, pois nós falamos cos veciños e conseguimos firmar un acordo no que facíamos certas melloras do hábitat e en parte que tamén melloraban a eles, facían melloras que eles podían utilizar, como era desbrozar as campas e certas zonas do monte para que pudera
e tamén levar o gando que levaban ali en verano. E isto, de paso, favorece a certas especies como o rogallo, a perispalí ou o valerio, digamos, un pouco esta corzo que temos. E logo unha forma que estamos empezando a traballar, que sería xa aproveitar unha ferramenta da administración, que sería o Banco de Terras. Pois o Banco de Terras, na súa última, digamos, remodelación, na última lei que sacaron, pois conseguimos que meteran, digamos, o ámbito ambiental, o uso ambiental como un uso do Banco de Terras. Pois, agora mesmo nos acaban de conceder as 8 primeiras parcelas na zona de Melide, bueno, Santiso Melide, nas zonas estas que hai de flora endémica, de serpentina e, bueno, a zona esta de ultrabásicas, ultrabásicas, e coa idea de conservar esa flora, ¿no? A idea é conservar esa flora endémica desas parcelas. E un pouco é así, bueno, de forma somera as que temos en Galicia. Claro, así proxectos que se poden chamar de relacionar directamente con acordos ambientais, así en Galicia mellor non hai tanto exemplo, pero o ámbito da custodia agraria, que decía antes a Xan, sí que hai máis exemplos máis claros. Por exemplo, en España, non? Hai, por exemplo, o caso o exemplo de Save Life, que é unha sociedade tamén conservacionista de caras aves, que ten, por exemplo, cultivos ecolóxicos, no que as estepas do Ebro, na zona de Aragón, e tamén no delta do Ebro, para, bueno, no que produce de forma ecolóxica pasta e arroz, e aí conservando o hábitat destas especies, non? E asociadas a esos agrosistemas. Logo, comentaban en Menorca, por exemplo, a xente do Menorca ten acordos con varios productores de Menorca para conservar certos elementos típicos da paisaxe menorquina e tamén dos elementos naturais, e a cambio, pois, o Menorca montou unha tienda dos produtos dos seus agricultores ecolóxicos, vai a feiras e vendes produtos, fai diversos actividades, digamos, para axudar a que esos agricultores vexan reconhecidos, os agricultores responsables vexan reconhecidos esas labores, aparte de producir alimentos sanos, ¿no? Tamén producir paisaxe e outras externalidades positivas. Como así sería Pois moitas grazas. Teñamos previsto máis ou menos rematar a 6, se tedes algunha cuestión. Pois entón, moitísimas grazas aos invitados que